A crise económica provocada polo coronavirus afecta de xeito desigual ás adegas segundo o seu canal de comercialización. Aquelas cuxas vendas maioritarias se atopan no mercado exterior tiveron menos dificultades que as que dependían do mercado nacional. Aínda así, as adegas non baixan a garda. O 95% dos viños que aquí elaboramos vai a grandes superficies. Entonces, bueno, casi que non notámolo, pero non notamos tanto como as bodegas que estean casi con 90% no canal Horeca, non? Estamos pois vigilantes porque, bueno, isto é unha cousa que nos pillou por sorpresa. De momento as ventas vanse mantendo. O peche da hostelería e as tendas especializadas afecta con gran importancia as adegas que dependían do mercado nacional. As súas vendas puideron caer por riba do 90%. A nivel restauración, pois a cousa gostou bastante porque o que ao restaurante pois está sufrindo e con eso sufre pois casi todo o sector primario, hortalizas, cárnicas, viños, e eso, bueno, estamos empezando a notalo bastante no sector. Dende o sector creen que a Covid mudará o sistema tradicional de comercialización das adegas cara ao mercado virtual. Creo que as redes sociales que xogan un papel moi enérgico e fundamental a hora de comercializar os nosos produtos, e creo que cada vez o comercio online se está instalando, entonces eu creo que teríamos que ver a forma de como nós podíamos transformar o sistema de comercialización tradicional que estamos realizando agora para pasar ao sistema de comercialización virtual, que creo que eso será nos próximos anos o que se vai cada vez máis o que se vai a instalar. As adegas xa están moi presentes nas redes sociais. A través da internet están celebrar catas online, feiras ou outro tipo de actividades. O obxectivo é dar a coñecer a adega e os seus viños.